Da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, a Federación Coral Galega, o Círculo das Artes de Lugo, a Fundación TIC polo soporte audiovisual e a ilustradora Noemí López, deseñadora dos cartéis e programas de man deste concerto. Nesta ocasión, a Coral Polifónica de Tapia de Casariego, o coro da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Lugo e a Orfeón Xoán Montes, organizador deste concerto, ofrecerán un repertorio de 5 cancións cada un, que poden atopar nos seus programas de man. Para rematar este concerto, as 3 corais interpretarán a Muñeira de Santo Amaro xunto ao grupo de música tradicional galega A Rincadeira Folk. Comezamos en máis este concerto coa actuación da Coral Polifónica de Tapia de Casariego, que xa pode ir subindo a escenario xunto coa súa directora Ana María González Suárez. Realiza no Conservatorio Superior de Música Eduardo Martínez Torner de Oviedo, directora da Coral Polifónica de Tapia de Casariego dende outubro do 2003 ata a actualidade. Profesora de piano, guitarra, lenguaxe musical, coro, armonía, análisis, fundamentos da composición e acompañamento no Conservatorio Profesional de Música de Occidente de Asturias, Valdés Navia, dende o ano 1990 ata o 2002. Profesora de guitarra e armonía na Escuela Municipal Arcángel San Miguel de la Caridad dende o ano 2003 ata a actualidade. Profesora de guitarra na Escuela Municipal de Música de Tapia de Casariego dende o ano 2003 ata a actualidade. Profesora de guitarra e coro na Escuela Municipal de Coaña dende o ano 2004 ata a actualidade. Directora da danza Nuestra Señora del Portal de Villaviciosa durante os anos 83, 86, 87 e 1994 e dende o ano 2003 ata a actualidade. Axudante na dirección do coro da Coral Villa Blanca de Luarca dende outubro do 91 ata decembro do 92. Subdirectora da Coral Capilla de la Torre de Villaviciosa dende os seus comezos ata o ano 1995. Organista tamén da Parroquia de Villaviciosa dende o ano 1983 ata o ano 1995. Con todos vostedes, a Coral Polifónica de Tapia de Casariego.
visten de espinos. Se oyó la voz del poeta al gritar: camina, caminante, no hay camino. Se hace camino al andar, se hace camino, golpe a golpe, beso a beso. Murió el poeta, lejos del hogar, cubre el polvo de un país vecino. Al alejarse lo vieron llorar. Camina, Caminante, no hay camino. Se hace camino al andar, se hace camino, golpe a golpe, beso a beso. cuando el jilguero no puede cantar, el poeta es un peregrino. Cuando de nada nos sirve rezar. Camina, Caminante, no hay camino. Se hace camino al andar, se hace camino, golpe a golpe, beso a beso, golpe a golpe, beso a beso, golpe a golpe, beso a beso.
que suban ao escenario os membros da coral da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Lugo xunto coa súa directora Paloma Suárez. De canto. Adicouse ao mundo do espectáculo na música folk desde o ano 95, gravando un disco de composicións propias, Feitizo, no ano 99. Ao mesmo tempo, adícase a súa formación como docente de canto e directora de coros. Empeza como soprano en diversas formacións corais, no Orfeón Terra Nosa en Santiago, o Coro de Maxisterio de Santiago e Albae Sonus, de Ferrol. Dende setembro de 2010, en actualidade, dirixe Solo Voces, de Lugo. A súa formación vocal veu da man de grandes profesionais da voz, como Elena Lazarska, Vicente Fuentes, Diana Sonquieva ou Kevin Smith. Empeza como directora de coro na Asociación Alfaya, en Santiago de Compostela, entre os anos 2000 e 2002. Pero onde adquiriu unha gran formación como directora foi a través do Coro Fingoi, dende o ano 2003, realizando cursos de formación de dirección coral de camareta ad libitum entre os anos 2008 e 2012, e no 2016 cos mestres Julio Domínguez, Tamara Brooks, Isabel Mantecón, Javier Busto, Kevin Smith, Irene Gómez Caldado e Fernando Briones. Organiza tamén un seminario de dirección coral permanente en Lugo con Julio Domínguez entre os anos 2010 e 2014. Con todos vostedes, a coral da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Lugo. No currículum que hai un erro, dice que dirixo Solo Voces, eso non é verdad. O que dirixe Solo Voces é Fernando Jácome. Eu cantei en Solo Voces todos eses anos, vale? É unha aclaración. Tula sana, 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 musafika ekesenela, tula sana, musafika ekesenela, tula sana, musafika ekesenela, tula sana, musafika ekesenela, kukinko jesi ole ubaba, ikandise lelesi engala, kukinko jesi ole ubaba, ikandise lelesi engala, tula sana, musafika ekesenela, tula sana,
Salas
xa no mundo non teño ninguén. Non se deja de pé sobre a boa de un alegre negreiro babón, emigrado camiño de América, vai o probe infeliz amador, e ao mirar a xentis andorinhas, cabo a terra que deixa cruzar. Quen poidera dar volta pensaba, quen poidera con vos como van, mais as aves do buque fuxía, sen oír seus amargos lamentos. Sai o vento repetía, Quen poidera convosco la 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 noites claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza vos hai, pros que viron choraron a nena, pros que viron un barco marchar, desde amor celestial verdadeiro, que non soio de vaguas a proa. Unha cova nun outeiro, e un cadáver no fondo. La la Moitas grazas ao coro da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Lugo. E por último, escoitaremos agora a opción Xoán Montes de Lugo, que xa se poden aproximar ao escenario xunto coa súa directora Elizabeth Filgueira. Hoxe nos interpretarán Negra Sombra, que cumpre 125 anos da súa composición e que precisamente o sábado pasado sonaba neste mesmo escenario nun acto conmemorativo. Tamén escoitaremos a peza Os teus ollos, do compositor José Castro Chané, do cal se cumpren 100 anos do seu pasamento. Pode ir pasando. Xoán Montes de Lugo é natural de Pontevedra e diplomada en Educación Musical pola Facultade de Ciencias da Educación de Pontevedra. Tamén é titulada superior na especialidade de canto e violín no Conservatorio Superior de Música de Vigo. Asistiu a cursos de interpretación vocal con Cristina Pastorello, Tomás Busch, Diana Sonquieva e Alicia Nafé. Así mesmo participou en cursos de violín e música de cámara con Roland Prusak, Algirdas Pocius, Álvaro Puyón, Miguel Franco e Timothy Summers.
Interpretou diversos papéis de zarzuela e ópera no Auditorio Martín Codax de Vigo e como solista ofreceu concertos en diversas cidades galegas, Portugal ou Kempen, en Alemania. Dende o 2009 forma o dúo cantante co pianista David Robles, con distintas actuacións en concertos e eventos. Na actualidade, compaxina a súa carreira concertística coa súa actividade como docente. Ademais do propio Orfeón Xoán Montes, dirixe a coral polifónica lucense Xolda. Con todos vostedes, o Orfeón Xoán Montes de Lugo.
Pasei a Ponte de Ourense, pasei na de madrugada. Pasei a Ponte de Ourense, pasei na de madrugada. Topei un anelo de ouro e unha cinta colorada, e unha cinta colorada. Ai la lelo, ai la la la. Pasei a Ponte de Ourense, pasei na de madrugada. Topei un anelo de ouro e unha cinta colorada. Topei un anelo de ouro e unha cinta colorada. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Pasei a Ponte de Ourense, pasei na cando marchaba. Pasei a Ponte de Ourense, pasei na cando marchaba. O está do outro lado, dime conta que choraba, dime conta que choraba. Ai la lelo, ai la la la. Pasei a Ponte de Ourense, pasei na cando marchaba. O estar do outro lado, dime conta que choraba. O estar do outro lado, dime conta que choraba. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Pasei a Ponte de Ourense e despedime da terra. Pasei a Ponte de Ourense e despedime da terra. Hei de volver a pasala se non me matan na guerra, se non me matan na guerra. Ai la lelo, ai la la la. Pasei a Ponte de Ourense e despedime da terra. Hei de volver a pasala se non me matan na guerra. Hei de volver a pasala se non me matan na guerra. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Solamente una vez, amé la vida. Solamente una vez y nada más. Una vez nada más en mi pecho brilló la esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Solamente una vez se entrega el alma con la oración y total renunciación. Y cuando ese milagro realiza el prodigio de amarse, hay campanas de fiesta que cantan en el corazón. Solamente una vez se entrega el alma con una oración y total renunciación. Y cuando ese milagro realiza el prodigio de amarse, hay campanas de fiesta
participantes neste escenario do Círculo das Artes. Interpretarán, a modo xa de despedida, a Muñeira de Santo Amaro, dirixida por Elizabeth Filgueira e acompañados polo conxunto de música tradicional galega A Brincadeira Pro.
disfrutar desta peza, imos facer entrega dun pequeno obsequio a modo de recordo ás corais participantes, polo que solicito a presenza da directora do Orfeón Xoán Montes, Elizabeth Filgueira, e de Paloma Suárez, directora do coro da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Lugo. Fai entrega a Elizabeth Filgueira a Paloma Suárez do coro da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Lugo. Agora, por favor, que se acheguen o presidente do Orfeón Xoán Montes, Ramón Cabarcos, e Ana María González Suárez, directora da Coral Polifónica de Tapia de Casariego. Sen máis dilación, entón, rematamos este concerto coa Muñeira de Santo Amaro. Un momentiño. Non podemos deixar rematar este concerto sin que o Orfeón lle agradeza a esta gran profesional que é Estela Freire que nos presentara este concerto, que estuvera con todos nós, e desde o Orfeón queremos facerlle un agasallo que lle vai a facer entrega a nosa directora Elisa. Vou para baixo. Un aplauso para Estela. Moitísimas gracias, para mí, sen dúbida, foi un enorme placer, como sempre. Agora sí, sen máis dilación, rematamos este concerto coa Muñeira de Santo Amaro, non sen antes agradecerlles a súa presenza e desexando que disfrutaran deste concerto. Vémonos o ano que ven e moitísimas gracias. Señor cura, a doctrina non ya sei. Pídame unhas cantiguiñas que eu te arrepenicarei. Señor cura, a doctrina non ya sei. Pídame unhas cantiguiñas que eu te arrepenicarei. Bonita no mundo non debera de nacer, porque fai como a mazá, todos a queren comer. Moza bonita no mundo non debera de nacer, porque fai como a mazá, todos a queren comer.
cousa é ser casado tamén. Deixarei pra cando morra, pensar o que me comer. Se solteiro é boa cousa, se solteiro é boa cousa é ser casado tamén. Deixarei pra cando morra, pensar o que me comer. Por dicir viva San Roque, prenderon a